típico rollo de pai divorciado que non vía a tía de la rapaza e tal, e cando viu a súa filla subir a un escenario e falando con esa soltura, que pensaba que tiña unha filla problemática, e cando a viu aí falando con esa seguridade en sí misma, con esa capacidade argumentativa, o pai rompeu a chorar no público. Bueno, foi unha especie, creou unha catarsis colectiva impresionante. Un pouco a dinámica, as fotos ao mellor vos transmiten un pouco como o punto espontáneo que ten. Aquí tamén esta imaxe reflicte a curta que fixemos para esa campaña. Era unha curtametraxe con actores e actrices profesionais e o comando funcionou aí con cámara oculta. Non se lles podía decir nada e tiñan que reaccionar a unha situación de maltrato feita por actores profesionais. Eso deu lugar a esa curtametraxe que tamén está colgada nas redes, e esa curta estivo proxectándose en todos os concellos donde había esta campaña antes das películas. O sea, en Santiago, por exemplo, en todos os cines, antes da película se proxectaba esta curta. En todos os centros educativos, bueno, a curta foi unha pasada máis que nada porque te poñía un pouco, te abría cuestións sobre esa violencia que padecemos as mulleres nas relacións, que ás veces é máis invisible, non? Entón, bueno, pois daba certas claves para poder, sobre todo, pensar sobre eso. E aquí chegamos a Vigo, cando temos en novembro o Concello organiza Enlaza Vigo pola violencia de xénero. Me imagino que a xente de Vigo sabe de sobra a que nos referimos, que van todos os institutos e se xuntan ali sobre 4.000, 3.000, 4.000, 5.000 rapaces. Este ano, como chovía, foi no pabellón dos deportes. Entón, me pediron que o comando fixera o, como se chama, o discurso, como, sí, bueno, o discurso. E entón, sí, pregón tampouco, bueno, cando é un acto un pouco así, hai xogos e tal, e hai un acto institucional. E entón, cando me piden ese discurso, eu lle digo que eso non é o estilo do comando, que o comando, vamos, me matan se les digo que teñen que hacer un discurso, porque non é o seu estilo, non? E lles dicen, nós podemos facer, xa veremos que, pero algo máis moderno, máis performático, máis tal. Bueno, pois nos curramos aí unha historia, porque dentro do comando teño exalumnas que están na ESAD, na Escola de Teatro de Artes Escénicas de aquí de Vigo, e viñeron a entrenarnos unha posta en escena, bueno, que quedou guai, podedes velo, e conseguiron que os 4.000 e pico rapaces que había ali no pabellón corearan os seus eslogans, movelos, xogar, bum, bum, fixeron bandos, bueno, a verdade é que foi un logro. E este é o eslogan do comando: estás pola solución ou formas parte do problema. Este é un pouco, ante todos os temas de violencia, de desigualdade, de maltrato, de invisibilidade, aquí ou sumas ou restas. Aquí non hai término medio. Porque toda esta xente que cada vez que se propón unha solución empeza a decirte, pero, bueno, pois estás a formar parte do problema e que lo sepas, háztelo ver. E entonces os rapaces consideran, porque será unha cousa que lles decía eu en clase, consideran que iso ten que ser o seu eslogan, porque